Quedan uns segundiños para 7 en punto da tarde. Moi boas tardes, Galicia, Venres Santo, pero os da Hora Galega estamos aquí en directo para facer tamén un percorrido polas mellores procesións do país nesta tarde de Venres Santo, así que estamos en todos os puntos de interese. Comezamos por Cangas, ali está Emilio. Emilio, xa saiu a procesión. Aquí estamos a vivir unha xornada de devoción e de fe. Son as 7:01 en Viveiro. Acabamos de presenciar o desencravo, pero dende aquí, dende esta igrexa de Santa María do Campo, vai a sair, se o tempo permite, a 7:30 a procesión agardada deste venres, o Santo Enterro, organizada pola Confraría do Santísimo Rosario, confraría que tamén organizou o desencravo. Devoción e fe moi agardada esta semana, este venre de Semana Santa aquí en Viveiro. Por algo é tamén festa de interese turístico internacional. E aquí en Viveiro, pois, a predición meteorolóxica que vai se portar ben. Está a devoción e a fe tranquila aquí en Viveiro. Como vedes, hai xa moitísima xente en fronte desta igrexa onde vai a sair a procesión a 7:30 pois deste venres, no? Deste Venres Santo. Pero atención, porque malia que agora non hai nubes, agárdase algo de choiva. Vamos a ver cal é un poquinho esa porcentaxe, esa predicción meteorolóxica que hai sobre as outras procesións que van a sair hoxe aquí en Viveiro. Temos a procesión que sai ás 10, unha procesión que sai ás 10 e outra ás 12:30. A procesión das 10 a Paixón e a procesión das 12:30 aos Caladiños, ambas as dúas saen da igrexa de San Francisco. E atención, porque a predicción fala dunha probabilidade do 15% de precipitacións, algo que se cumpre as boas fes, as boas desexos daqui da xente de Viveiro, pois seguramente poidan sair. É o que agarda todo o mundo nesta Semana Santa en Viveiro, declarada Festa de Interese Turístico Internacional. Moitísima ilusión en Viveiro nos últimos preparativos para que salga a procesión do Santo Enterro. Estamos no interior da igrexa de Santa María do Campo, onde vai a sair esa procesión con 4 pasos. Moitísimo fervor, moitísimo traballo detrás, e malia que hai moita fe e un gran amor, hai como que en ti, Vicente, que non pode sair, pero acompañas totalmente. Sí, sempre. Falamos de que isto organiza a Confraría do Santísimo Rosario. Sí. Que significa para vos este Venres Santo? Significa o todo. Nosotros empezamos a ser directivos, empezamos de pequenos levando a chóns. Isto xa ven de familias, de sentimentos, devoción. Para nosotros significa todo salir hoxe. Ti tes o pé mancado, non podes sair, pero para ti a emoción que embarga é algo que non ten problema. Moito, significa moito. A devoción que lle temos ao Santísimo Rosario en Viveiro é demasiado. Falamos de que aquí van a desfilar unhas 300 persoas, non é? Sí, algunhas máis de 300 personas desfilamos hoxe. Pois estaremos moi atentos seguindo en directo esta procesión que o tempo está a permitir que poida sair hoxe aquí en Viveiro.
a solemnidade desta procesión en Viveiro do Santo Enterro inunda o casco vello desta vila. Unha grandísima emoción que se vive nesta vila. Este Venres Santo estamos a ver agora mesmo o paso do Cristo xacente, custodiado por 4 anxos que levan os atributos da pasión. É un momento de especial solemnidade e tamén de moitos nervios, porque, Paco, organizar todo isto e con tanta emoción debe ser moi difícil. Non é difícil. Non é que seja difícil, o que pasa que leva o seu traballo o poñer a andar toda esta procesión. É unha procesión larga, é unha procesión que é moi lenta ela, entón é o que nos ten. Falamos de que saen nesta procesión do Santo Enterro 4 pasos, non é? Sí, temos a Madalena, que é a primeira, temos o San Juan, temos o Cristo Yacente e temos a Virgen dos Dolores, cerrando a procesión. De cantos confrares podemos falar? Había que apuntaba máis de 300. De elevadores en general, sí, hai máis. Que significa este día para ti, aparte de moito traballo? Esta é unha emoción que eu levo desde pequeniño. Estando metido aquí, e teño 66 anos, así que levo na sangre. Que se enchen os ollos de vago a sepa. Claro, é que a min gustame, eu vivo, e por iso veño todos os anos aquí. Muchísimas grazas por atendernos, porque sei que o faz nun momento de especial tensión e de moita labor para que todos saia, pois, como ten que sair nesta Semana Santa. Impresiona, compañeiros, escoitar os pasos, escoitar os tambores nesta procesión xusto en fronte deste impresionante paso do Cristo xacente. Falamos de que os 4 pasos que están hoxe procesionando e no Santo Enterro son de principios de século. Teñen moitísimo valor tamén artístico e, por suposto, tamén relixioso. Fixaos porque a veces as rúas de Viveiro volvense máis estreitas e o paso é cada vez máis difícil como público e tamén facendo en directo, pero queremos que se queden con isto, con este son que acompaña a Viveiro na súa Semana Santa. Números moi altos de grupos. Non poden ser ás 10 da mañá e vos pasar a berros, porque aquí pode haber xente que ás 10 da mañá está descansando polo motivo que sexa, porque está enferma, porque é moi maior, porque traballou de noite, o que sexa. Ter esa dinámica de vida, porque ademais eso, lles faz un xesto de que calma e non, veñen en un punto de euforia e non sei. Hay momentos del día que sí, más que nada por la mañana. Oye, antes de marchar, queremos volver a Viveiro, Semana Santa de Interés Turístico Internacional, Paula, porque aí seguides, non? Aquí seguimos e impacta esta praza aquí de Viveiro chea de xente, veciños, pero tamén moitos turistas. E antes, pois sobrecollía ese son dos tambores acompañando a imaxe, o paso do Cristo xacente. Fixadevos agora o paso da Virxe que está iluminada con estas candeas, a Virxen da Soidade, e hai unha grandísima solemnidade nesta praza. Queremos preguntarle tamén a xente que ven, hola, moi boas, creo que vostedes veñen incluso dende Tui ata Viveiro. Sí, por que veñen aquí? Porque nos gusta ver a procesión, é moi bonita. A primeira vez que acuden aquí. Sobrecolle esta emoción, non, que hai pola rúa. Sí. Moitísimas grazas, como dicíamos, estamos a vivir un momento moi solemne, moitísimo fervor. Agora está pasando este último paso que acompaña a esta procesión deste Venres Santo, do Santo Enterro. Tamén vemos confrarías, outras confrarías que tamén colaboran, que van levando, por exemplo, o palio. E como falábamos, moitísima xente contemplando o que significa esta procesión. Hola, moi boas dende directo para a Televisión de Galicia. Unha procesión que sobrecolle, non? Desde luego. Todas. Vostede é aquí de Viveiro? Sí. E ser de Viveiro e vivir a Semana Santa é algo indescriptible. Moi grande.
moi grande. Vostede tamén é daqui de Viveiro. No, pero vivo en Viveiro. Todos os anos que pode aquí. Sí, claro. En Madrid me gusta. Vostede de Madrid? Sí. Ven a propósito aquí a esta festa. Tenemos una casa aquí, sí. Y me gusta. E cando un ve pasar a estes pasos, que sinte? Bueno, pues a mí me gusta. Moitísima emoción. Pois moitísimas grazas por atendernos aquí en directo para Televisión de Galicia e compañeiros, deixámosvos con esta imaxe de Viveiro volcada coa súa Semana Santa, unha Semana Santa das máis antigas de Galicia do século XIII e que é unha festa de interese turístico internacional que conmove. Máis espectacular do século XIII. Increíble, E que temos Moita auténticos tradición, tesouros, que hoxe non demos o bote, o sea, os cartos temos bote, non é o tesouro, pero temos auténticos tesourazos en todo o país, de verdade, estes días, gozade, disfrutade a tope con estas Inda procesións. queda Semana Santa, que queda moito por diante, e mirade que ambientazo en Viveiro agora en directo, aí sí que non vemos o chan mollado, Como no. Ferrol viamos que comezaba a chover, en Viveiro sí que está respetando esta procesión maravillosa.